María Soliña, do século XVII, e a María Soliña, do século XXI, foron atacadas polo dragón. Eso é María Soliña. Así é como quiso resumir esta mañá Ignacio Vilar a súa nova película. María Soliña surde da lenda sobre a que se celebra a Festa da Coca, en Redondela. A historia conta como un dragón que secuestraba mulleres para violalas foi, finalmente, derrotado polos mariñeiros da contorna. A filme, que será gravada nos vindeiros meses, é, segundo a presidenta da Deputación de Pontevedra, un investimento e unha inmersión na cultura da nosa provincia. María Soliña, nin máis nin menos que María Soliña. Unha desas mulleres invisibilizadas, silenciadas, é un exemplo do que as mulleres ao longo da historia temos padecido, que é a persecución. A persecución por querer ser libres, a persecución por querer dirixir e tomar decisións sobre o noso patrimonio, a persecución por ser sabias, a persecución por ser mulleres que querían ocupar o espacio que lles correspondía. O director Ignacio Vilar quiso apostar neste novo traballo polos novos actores e actrices. Por iso a protagonista de María Soliña será ela, Grial Montes, unha alumna da Escola Superior de Arte Dramático de Vigo. Gustaríame facer un pequeno alegato e busca desto de buscar que as mulleres por fin salamos máis nas películas, reivindicar todo isto de coller os protagonistas, mulleres que sempre estiveron abaixo, ocultas, que non se sabe a súa historia, poder representar unha delas, pareceme un regalo que creo que non podo dicir que ilusión teño de facer esta película. Pero o elenco de actores non se queda aquí, porque Santi Prego e Antón Durán Morris tamén traballarán nesta película. Santi interpretará o papel do marido de María Soliña, mentres que Morris fará do inquisidor xeral. Poder presentar unha película que vamos a rodar aquí en Pontevedra, aínda que parezca unha chuminada, para min é moi importante porque levo así como 39 anos nesta profesión e é a primeira vez que vou rodar unha película íntegramente na provincia de Pontevedra, non? Creo que toda Galicia ten unhas posibilidades, uns entornos increíbles, Pontevedra, como non, tamén o ten. Facer cine é caro, pero non facelo é máis caro aínda, porque senón fan outros por ti, e son outros que contan as túas historias. E claro, contar as historias túas por parte de outros, pois, en fin, supón unha desgracia cultural, pero supón unha desgracia económica, unha desgracia a nivel de identidade, a todos os niveles. A rodarse comezará o 19 de agosto, está previsto que remate o 20 de setembro. Cangas, Redondela e a Illa de Toralla son os escenarios elixidos para facer desta idea unha realidade, unha aposta pola cultura e o cine galego que de seguro chegará moi lonxe.